Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, martes día 21 do mes de abril. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe, pois lembramosles que o Concello de Cerceda programa para o día 12 de agosto o eclipse total, que vai a ser histórico e que o Concello organiza unha quedada na zona do Monte Castelo, mellor dito, na zona en Rodís, no Monte Castillo, no Monte do Castelo. Ali, en principio, se programa, estean vostedes preparados e vayan facéndose xa con unhas gafas especiales para poder ver o satélite. De eso falaremos daqui a lá, teremos tempo de sobra. Pero hoxe falaremos tamén da festa da terceira idade. Xa son moitos os veciños que reservaron plaza. Falaremos de axudas á natalidade que se convocaron xa estes días de novo e de un contacontos que haberá na Silva este próximo venres. Siguen estando a tempo a solicitar a recollida de plástico agrícola, que será a semana que ven. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños de natación e de novo da Feira das Nenas da Silva, onde seguiremos vendo reportaxe. No vindeiro mes están a tempo de anotarse para a carreira aos 11 das vías e tamén para a carreira de obstáculos Poseidón Reis. E na xornada de onte, alumnos do Colexio Cruce participaron no certamen CANSAT de onte en Cerceda, na pista de aeromodelismo de Rodís, un evento coordinado pola Consellería de Educación coa Axencia Espacial Europea. De eso falaremos, como de limpeza de fincas para prevenir incendios e da ITV de turismos. En canto tempo, pois para mañán haberá a melloría, o sol xa será máis protagonista. Comezamos a crónica da xornada falándolles da festa social da terceira idade. Decir que dende a semana pasada se abriu o plazo para anotarse á festa social dos maiores de Cerceda, que vai a ser o día 23 de maio na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, ás 2 da tarde. A día de hoxe xa son moitos os veciños, en número superior a 200, os anotados xa para disfrutar desta festa da terceira idade, que se centra nun gran xantar popular, pero tamén música e sorpresas. As inscricións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden facelo por teléfono, chamando ao 981 68 60 68 polas mañáns. Aí xa poden anotarse para a festa social da terceira idade. Lembren a data, sábado 23 de maio. Mais temas, falamos das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda presentou xa as solicitudes, ou mellor dito, o Concello de Cerceda xa presentou as axudas á natalidade, xa se convocaron e foron publicadas para este ano. Solicitudes que se poden facer xa dende a xornada de mañán ata o día 30 de novembro, dende mañán 22 de abril ata o 30 de novembro se pode solicitar as axudas á natalidade, unha convocatoria que ten como obxectivo que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento de poboación municipal e o seu rexuvenecemento, evitando o despoboamento rural. Poden ser persoas beneficiarias, os proxenitores ou, no seu caso, acolledores de menores nacidos, adotados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano 2026. Do 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro de 2026 teñen dereito a percibir esta axuda. Os pais, nais, titores ou acolledores, ou polo menos un dos proxenitores, así como menor nado, teñen estar empadroados no Concello de Cerceda e a persoa solicitante da axuda deberá comprometerse a seguir empadroado no Concello tanto el como os menores obxecto da axuda por un período alo menos de 2 anos. O tipo de axuda e a cuantía, en este caso, pois é un pago único de 300 euros por fillo 300 euros por fillo é o pago único que poden acceder. Se queren solicitar esta subvención, xa o poden facer dende mañán 22 de abril ata o 30 de novembro no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou pola sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org.
Este próximo venres haberá un contacontos na Biblioteca Municipal da Silva. Este venres, día 24 de maio, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal da Silva, terá lugar a representación de un contacontos a cargo da compañía Trémola Teatro. Chámase o contacontos O Segredo da Biblioteca, da compañía Trémola Teatro, este venres, día 24, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal da Silva, con entrada gratuita. Falamos agora da recollida de plástico agrícola, un servicio que ofrece o Concello de Cerceda para facilitarlle precisamente esa recollida ás explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que o soliciten. Decir que será o próximo martes da semana que ven, día 28 de abril, esa nova recollida de plástico agrícola. Si queren solicitala, teñen que chamar por teléfono, o teléfono do Medio Ambiente do Concello, que é o 881 046 776, 881 046 776, ou poden presencialmente solicitalo na terceira planta do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente. Decirlle e volverlle a recordarlle que deben indicar o lugar e o punto, o lugar e a cantidade de plástico a recoller, un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión, que ten grúa, e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. En canto aos cursiños de natación, decirlles que o mes que ven é o mes no que teñen que renovar a plaza dos cursiños de natación, e dependendo se a renovación da plaza é para manter o mesmo día ou a mesma hora, teñen de plazo do 4 ao 15 de maio. Se é para cambiar a plaza de día e de hora, será do 18 ao 29 de maio, e, en este caso, esa tamén sería para as novas plazas. A inscripción definitiva despois para formalizala xa terán que facela no mes de xuño. De todos os xeitos recordarémosllelo dende aquí. Teñen que facelo de xeito presencial polas mañáns de 9 a 2 no rexistro municipal na planta baixa, ou si queren por internet en sede electrónica en cerceda.org. Retomamos a Feira das Nenas da Silva desta pasada fin de semana, que tanto éxito tivo de participación, acompañada polo bo tempo. Na xornada de onte tivemos oportunidade de ver xa a inauguración da feira, ver eses rixóns e como a xente disfrutaba delos, e hoxe imos a pararnos tamén algúns dos stands que nos atenderon amablemente e tivemos a oportunidade de falar con eles. Isto foi o que nos dixeron. Contanos, Marisol, que un ano máis estamos aquí. Pois sí, máis ou menos as cousas son parecidas porque pois traballo na madeira, colgadores, tellas, algunhas son antiguas, de casas antiguas que tiran, e eu intento recuperar as que non están rotas. Tamén as de majuanas antiguas que antes se collía a caña e o viño, pintas, moita xente quer que lle pinta as casas, fago as personalizadas, os dibuxos, e a xente eso, pois, gustalle moito. Fiel sempre aquí a Feira das Nenas. Sí. A verdade está que moi ben montado, hai moita xente, este ano acompaña o tempo, e todo axuda. Que é o que pode ver a xente aquí no teu stand? No meu stand, pois, unhas caixiñas, pois, de madeira, chamano, carpintería, madeira, recuberta con cunchas, todas das nosas playas de muros. Sí. O marido fai a carpintería e eu revisto as caixiñas. Ves, utilizas todo tipo de cunchas, non? Sí, non toda que teño no autóctona das playas de muros, sí. E depois os marquiños, pendientes, tocadores, xarróns, todo o que se poda facer con cunchas. Con cunchas e non sin pedriña, lixeixos e nada deso, nada? Non. Mira, moita variedade, non é area, é concha machacada. Moi ben. Esta concha que hai de color rosa, rojo e amarillo. E con rodillo de cusiña e unha pineira fais a concha. Bueno, eu xa vai uns 18 anos que traballaba e andaba así, agora teño máis bajar, e movémonos un pouquiño máis, pero véndese moi ben.
A Dios gracias, saben que hai un pouco, baixou un pouquiño, pero vendese moi ben. Máis polas caixinhas, polos marcos, polos Mira, carróns. a xente gusta os marcos. Véndense moi ben aquí, en Órdenes, e por aquí, nesta zona, véndense moi ben. De todo. Despois hai sitios como a Padrón, sí, a la Lanzada, e aí, bueno, eso xa é unha locura, porque ven moita xente de fora. Ela ven para a Lanzada ven a xente de Madrid e por aí, aí é unha locura. Bueno, ahora estamos con Isabel Rabuñal, que ten aquí un stand que creo que non é a primeira vez. Non, xa levamos aquí varios anos vindo, porque somos aquí tamén do pobo. Bueno, vimos aquí un pouquiño con cousiñas de artesanía feitas a man, en resina, en arcilla, en corcho, un pouco de todo, a pasalo ben. En calquera caso, xa me explicaches que tes aquí, non? Que é o que máis a xente lle bota a man? Pois mira, a xente soe levar chaveiros de resina. Porque son moi bonitos, son feitos a man con flores naturais, entón pois é un produto que é o noso produto estrela, o produto que máis se vende. Tamén se poden facer encargos personalizados, de feito temos tamén chaveiros de flor de toxo que non os traemos aquí, bueno, porque leva un pouco máis a elaboración, pero pódense facer por encargo. Traballo falamos, quen se encarga de facer todo isto? Pois mira, entre os dous, teño aquí o colaborador que non quere salir, pero tamén me axuda bastante. Está aí, está colaborando, sí. Estamos con Auris, que tampouco quere perder un ano máis. No, por supuesto, pois xa levamos vindo un par de aniños por aquí e a verdade é que todo moi ben. Cuéntame, que é o que ofrecedes aquí a xente? Pois mira, Auris Audición e Visión é un centro auditivo, é unha óptica que está situada no concello de Cerceda, especialmente na feira, no campo da feira, aquí ao lado, e temos óptica e centro auditivo. Todo o sistema de gafas de sol, gafas de ver, todo o que é relacionado ca audición, os audífonos, e vimos con unha pequena exposición deles. A xente que se achegue aquí, evidentemente, pode consultarvos de todo ou... Sí, a ver, temos cousiñas de oferta para atraer un pouquiño ao público, pero realmente o que nos interesa é ofrecer un pouquiño de información, principalmente para que a xente nos coñeza e que sepa o que teñamos, pois que temos especialidade en pruebas audiolóxicas e adaptación de audífonos, porque é verdade que aquí temos así algunha promo e tal, pero o que máis nos interesa é dar a información. E despois, en canto á óptica, pois tamén todo o tema de gafa, revisión, contactoloxía, que ven sendo as lentillas, revisión do fondo de ollo, que é unha especialidade nova que temos agora, toda a xente que queira vir hasta o noso stand, daremos información de problemas visuais e problemas auditivos. Das gafas estrelas que tes aquí é para o tema do eclipse, non? Sí, pola saúde visual, para evitar problemas nos olliños, o que estamos traendo á feira, que temos aí un carteliño, vale? Gafas específicas para o eclipse homologadas, que non se compren en certos centros que non teñan o certificado, porque a nós o que nos interesa é que se compren co seu certificado para evitar problemas oculares. Entonces, pois nada, xa estamos traendo un pouco para promocionalas e que a xente sepa... Sí, daqui a agosto esperamos que teñamos un moi bo día, porque ademais a zona da Costa da Morte é a mellor para ver o eclipse, e nada, pois que se animen tamén, pois eso, a pasar por o noso stand, que aquí estemos. Bueno, vamos a falar con dúas persoas que están cun stand en A Silva e que polo que vemos falamos de cosmética. Que é o que tedes aquí? Cosmética, higiene personal, limpieza, toda ecológica, o sea, limpieza toda ecológica. Que non é a primeira vez que vides, No, non? no, repetimos. Claro. Repetimos. Ese é o segundo ano, a verdade que a experiencia moi boa, estamos moi agradecidos ao Concello por dar esta oportunidade a que comerciantes e xente como a nos poida vir aquí a enseñar os seus produtos e a, como non, a dalos a conocer e a vender. A verdade que estamos moi contentas. A xente que se achega aquí, que pode atopar? Pode levarse o que quere, pode levar consellos? Pode consellos, algunha experiencia tamén que poden probar. Claro. Algunha colonia, sí. Pódese probar colonia, crema, barras de labios. Bueno, pues cando pasamos pola feira e vemos stands, chegamos a un donde visualmente o olor tamén é moi bo, que é lácteos ameixenda. Bueno, que tal? Moi ben, estamos moi agradecidos de que nos concederan aquí un lugar nesta feira. Permítenos ter máis contacto cos nosos clientes e seguir mellorando a nosa formulación. Que é o que ofreces aquí? Porque aquí hai de todo tipo, non?
Sí, bueno, realmente a idea do procesado do leite e do sabor do leite ven da miña investigación postdoctoral. Eu son doutor en enxeñería pola Universidade de Lancaster en Reino Unido, teño 3 másteres, bueno. Aquí o que tratamos é de axudarlle ao gandeiro non só ca xestión do xurro, sino tamén ca xestión do leite e incluso as pequenas queixerías ca xestión do sabor do leite. Iso permitiunos profundizar na valorización do leite como queixo e temos unha gama de produtos amplia, xa sexa manteiga, iogur, queixo curado, etc. Evidentemente con vacas de nosas. Absolutamente. Se collemos en ganaderías de Valdodubra, de Mazarico, sobre todo desas dúas. Aquí tes, polo que vemos, tes o queixo en varias fases, non? Mostrando a xente que quera achegarse aquí, que pode ver como se fai queixo. Sí, é unha tecnoloxía que nos desenvolvemos, como se amosa no noso logo, é un equipo que nos desenvolvemos. Tamén damos en varias fases porque depende moito do cliente, eles prefiren queixo fresco, que é o que normalmente máis demandan, hai xente que demanda máis curado, entonces sempre teremos un surtido amplio para contentar a todo o mundo, a seguir aprendendo dos clientes. Unha cousa é o que na empresa e nas tendas, pero aquí nas feiras a xente que máis? A miña experiencia é que o que máis pide a xente é queixo fresco. Esa é a miña experiencia. Considero que é o queixo que máis fácil é de facer. A dificultade que ten o queixo fresco é que se pasa moi pronto e se volve acedo rápido, sabes? E a maioría da xente cando pide un queixo fresco pide ese queixo dulce, que ainda conserva a dulzura do leite. Continuamos ca crónica da xornada para falarlles agora da carreira os 11 das vías. O mes que ven será un mes onde haberá varias probas deportivas, entre elas será a carreira solidaria os 11 das vías, que xa conta con máis de 200 anotados e que será o sábado día 9 do vindeiro mes de maio, organizada polo Concello de Cerceda coa colaboración da Federación Galega de Atletismo e de Clube Atlética Asilve e o albergue da estación. As inscripcións poden facelas na web carreirasgalegas.com. O prazo aínda está aberto. E outra proba que será no mes que ven será a Poseidon Race, a carreira de obstáculos Poseidon Race, que xa a día de hoxe roza os 800 participantes, nada máis e nada menos, outro novo éxito como nas últimas edicións. En este caso, xa vai pola quinta edición e que será o sábado 16 de maio. Hai atletas, deportistas anotados en todas as categorías. Lembren que hai categorías dende a élite, categoría, en este caso popular, etc. Son varias as categorías nas que se pode participar por parellas incluso, etc. Si queren aínda estarán a tempo, poden facelo na web ccnorte.com. Cambiamos de tema para falarlles agora do sucedido no día de onte nas pistas de aeromodelismo de Cerceda. Alumnos do Colexio Cruce participaron tamén onte nese certamen CANSAT en Cerceda, un evento coordinado pola Consellería de Educación coa Axencia Espacial Europea, que xa non é a primeira vez que se realiza ali. Casi 200 xóvenes de toda Galicia, entre eles estaba un grupo do Colexio Cruce de Cerceda, que tamén participaron ca súa aportación, en este caso de un pequeno satélite tamén para recoller, pois todos eles, os de Cerceda incluídos, repartidos en 28 grupos de traballo, estiveron na pista de aeromodelismo de Cerceda. Un cohete de 2 metros de longitude saliu da súa lanzadeira a 360 km por hora e subiu aproximadamente 1 km. No seu interior portaba 6 satélites de tamaño de unha lata de refresco, outros 22 foron enviados ao ceo a bordo de un dron de grandes dimensións. Ao chegar a uns 1000 metros aproximadamente, o cohete se abriu e soltou os 6 satélites que desplegaron os seus paracaídas. En terra, os rapaces realizaban todo tipo de comprobacións, temperatura, presión atmosférica, humedade, altitude, mentras os seus artiluxos tomaban terra. CANSAT é unha iniciativa enfocada a futuros inxeneiros aeroespaciais e tamén de telecomunicacións, donde amosaban o que os nenos xa van aprendendo en toda Galicia. Entre eles,
Ali responsables estaba Fátima García, xefa do Servicio de Coordinación Estratégica de Innovación da Consellería de Educación, que dixo que o nivel amosado en Cerceda era moi bo, pero tamén era moi alta exixencia. O secretario xeral de Educación, Manuel Vila, tamén fixo unha valoración moi positiva deste certamen para fomentar a vocación dos máis xóvenes. Ali estiveron presentes tamén as concelleiras do Concello, Catrina Queijo e Cristina Capelán, donde dixeron que se trataba dun proxecto moi bo, o que acuden máis de 200 rapaces de toda Galicia e que en Cerceda tamén había representación. Ao final, o gañador do Cansat foi para, en este caso, o grupo Aquisat do Instituto Aquis Telenis de Caldas de Reis, que se clasificaron para a final estatal, que será en Extremadura. Recordamos tamén, cambiando de tema, que o Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas en faixas secundarias de xestión de biomasa que deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manterse limpa unha franxa de 50 metros ao redor do solo urbano, do núcleo rural, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques ou de instalacións industriais e depósitos de residuos. Nesa franxa non se poderá plantar ou existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o medio natural. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono do Medio Ambiente 881 04 67 76 ou pasar pola oficina de Medio Ambiente, que está na terceira planta do Concello, polas mañáns. E se vostede está pendente de pasar a ITV do seu turismo, que sepa que poderá facelo en Cerceda. A ITV de Turismos, a Unidade Móvil da Inspección Técnica de Turismos, vai a estar en Cerceda os próximos días 6, 7 e 8 do vindeiro mes de maio. 6, 7 e 8 de maio se pode pasar a ITV dos Turismos en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Si queren, poden pedir cita xa no teléfono 981 92 80 80 ou na páxina web www.sicitv.com, no apartado de cita previa. Rematando co tempo, mañán mércores quedaremos situados entre unha borrasca en Azores e un anticiclón no norte de Escocia. Polo tanto, mañán teremos algún banco de nevoaillado matinal, pero vai a dar paso a ceus con nubes altas que van ou que non van a impedir o paso do sol. O sol vai a ser moi protagonista durante toda a xornada de mañán. As temperaturas van a sufrir un descenso, que será máis notable incluso de 7 graus na mitade oeste, preto do mar. O vento vai a soprar frouxo de compoñente sur, moderado no litoral, e irá rolando o nordés xa na segunda mitade do día. Pois co tempo rematamos hoxe informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís. Na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.